Exército. Ola parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque, un programa feito para esas persoas que comen o último cacho de tapa compartida nos bares. Para vos vai este programa. E para falar de tapas e de festas e de comilonas, estou rodeado sempre das mellores persoas. Estou a falar de Lidia Veiga. Hola, xa volví. Bien. E Xubi. Hola, volví outra vez. Eu a festa sempre me apunto, xa sabes. Sabes que foi o millor? Que Se viu como te agachabas no plano de Carlos. Sí, perfecto, por favor, deixa ese plano. Porque se me ocurriu a idea que me deu Martín agora. O sea, a idea non se me ocurriu a min, ocurreuse a Martín. Pero ocurreuse me plantexar a idea que se lle ocurriu a Martín no momento e quedou mal. Bueno, aplicouse. Sí. E xa está. Creo Ahora que estás quedou aquí. máis gracioso. A ver, que? Benvida, de ¿Qué? novo. Que? Que pasa? Botástesme Canto de tempo, menos, Moitísimo. Yippee hip, yippee ho. Picallei. Sempre din fatal. Sí, Non hey, yo, é yo, yo. así. Aí está, Martín sabe. Pois sí, eu falábamoslo antes, 4 programas. A min pitaronme Demasiado. moitos oídos estas semanas. Sí, E non sei se é que estivestes falando moi mal de min. Constantemente. A min xa me Todo o parecía. Tanta ausencia túa. Está pois, grabado, que saibades, hai pruebas. Pois, como ben dicía Lidia, no programa de imos montar unha festa, imos montar unha boa esmorga, falando un poquinho das, pois iso, festas populares ou populares. Ulares. Que vivimos habitualmente e que van a empezar a que se van agora coa primavera, pois van a acontecer nas vilas, nas cidades, bueno, en todos lados. Verbena. Se non tocades outra, Volcámolo camión. Se non tocades outra, volcámolo camión. Sube o micro, Martín. Volcámolo camión. E de repente... Pedimos desculpas a todas as persoas que escoiten este podcast con auriculares. Avisaremos próximamente cando pase isto. Esas persoas xa non poden escoitar ese mensaxe. Pois iso, que imos falar das festas e para meternos un pouco no tema iba a facer as míticas preguntas que fago sempre aos meque para, pois iso, saber un poquinho da súa sabiduría popular. Sabes que sería unha festa? Que non me esa pregunta. Estas preguntas dan a vida ao final, Lidia. Cuéntame. Cuéntame, tú me dejaste caer. Estas que aguanta ata que acaba a orquestra? N-O no. Eu empezo a sonar Extremodura e digo taloguiño, taloguiño. No. Extremo duro. Extremo duro. Por que extremo duro? Claro, que me digas os suaves, vale, pero extremo duro. Pois eu se escoita Extremoduro Home, ao final de todo. na Orquesta América vale, pero... Non suelo chegar Chicos, calma. Claro, non suelo chegar a era la niña de azul en un colegio de monjas. Pero chegas ao segundo pase, por lo calcetines e menos. coletas. Sí. Vale. O segundo pase sí que chego, porque o pase así un pouco máis movidito, ¿no? De repente Claro, aí... O das bengalas. Exactamente. Exactamente. Pero teño que decir que tamén a min plantexasme unha festa de día, unha festa de noite vou xa de día. A min gustame unha sesión vermú. É que está máis rico. Unha comilona, un sol, unha sombra, e de repente... Un sol é unha sombra, non un sol e sombra. Un sol e sombra. É unha sombra. Exacto. Aclaremos. Un parloteo cos veciños do lado, e de repente, non sei, que a festa acabe ás 10 da noite e digas ti, fuá, como me rinde o día, e mañá non teño que levantarme ás 2 da mañá e perdín a mañá inteira. Mire, que eu son O como a ti. Gallás existise algo así. Eu chamaríalle Romaría. Eu confeso que son como a ti neses casos, pero aí pídeme un pouco máis de noite, Sí, no, pero a min gusta que empata ca noite. Pero ti decides cando marchar. Entón, de repente, vas ao primeiro pase
da primeira orquesta, Pero nunha- empatas co segundo de noite e logo xa diste, vou marchando, xa me chego a festa. Pero moi tarde. Eu prefiro que a mellor a orquesta acabe ás 2 da mañá. Bueno, pero as 2 da mañá está ben. A mí o que me parece moi a tomar por saco é que acaba ás 6 da mañá, 5, 6 da mañá. Porque unha locura. pasa, porque pasa. E ti se acabas... Entre semana. Si acabas eses pases, porque os acabas, ti non marchas cando baixo o telón. Ti cando baixo o telón da última orquesta, piqui, Marchas piqui, cando levantan o da segunda orquesta. quedan os peores, quedan as peores, as que falan unha hora tendida, non sabes como dicir, teño que marchar para a casa. A mellor canteira. A mellor xente de toda queda hasta o final. E vas marchando, aperta unha silveira que te van enganchando. E silvas, efectivamente. Xubi, iba a fazer a pregunta mítica, pero hai que lembrarlle á nosa audiencia que ti formas parte do mundo do espectáculo. Bueno, sí. Formáchelo xa tamén aí encima no escenario, Encima. tocando trombón. Sí. Tocando as narices tamén. Pero si, ti tocaches nunha orquestra. Ajá, unha boa aventurilla. Que anécdota nos podes contar? No, dinos que a orquestra primeiro. No, non quero contar esa historia No. nunca Solo máis. direi unha pista. Ten nome de secador. Ten nome de secador. Sí, sí. Non fai falta decir. No, por unha estafa piramidal prefiro non dar declaración sobre o asunto. Que despois a Uco vai chamar aos Mequemeque para contactar con Xavi. Sí, que veña, que lle parto a cara, A Uco, a unidade de... Como é? A Uco, unidade... A Uco, papi, a Uco. Hostia puta. Unidade... A unidade de corrupción usual. Unidade de... No, a UOC no. Uco. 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 Universidade de Córdoba tampouco. Non sei que están buscando. Unidade Central Operativa. Efectivamente. La UDEF. Pero bueno, é unha experiencia bonita ao final, estar encima dun escenario. Home, sí, vendo dende arriba, o que pasa que depende de que tipo de niveles teñas, porque o noso tampouco era unha cousa... Non unha era orquesta- París. Era unha orquesta moi nova, e claro, eran pa pueblos moi secundarios, era como un DLC aí moi abandonado, dun pueblo por aí perdido, Que te nin escreis entraba ao o camión, coche, collelo burro, chegar ali, non? En plan, o camión non entraba, entón tías que facer o espacio na iglesia, a ver como se metía, facendo o remolque a volta, Tirando un cruceiro de 3 séculos. ver como subía, Claro. e logo, claro, para 4 gatos, e logo cousas moi indecentes. Como por exemplo? De que hai os patróns ou a xente de comisións de festas dicindo cantas rapazas levades. En serio. Ai, Jesucristo. Cousas moi feas. Da igual que toques, en plan, unha mezcla de que se luzca o show. Xa. Entón, bueno. Dramático había canto cousas divertidas, menos. había pases de divertidos, pases de vermú, pases de noite. Entón aí Pasouche a mítica esta do Bermú, que en moitos sitios non poñen a carpa esta da barra, Sí, sabes? sí, sí. E a xente está na sombra, Sí. mentras a orquesta está tocando sola ali ao fondo. de frente co sol, sí. Sí, pasouche. Sí. Hostia, Sí, sí. putada, Calorcito, sí, sí, máis de camisa, pantaloncito, E todo ese soplando co rollito. trombón. Sabes? Locura, Sí, porque o tiño que pulmón. decir que a pouca roupa que levan elas son a que vos poñen a vos. Porque Pois vos sí. ides empaquetados hasta arriba. Como se Sí, fora sí. unha boda. Chico, Sí, de sí. verdade. Peor. Proporcionade un pouco o asunto, poñede algún sin camiseta, sabes, algunha cun jersey, non sei, Un equilibrio. un equilibrio. Nós tamén queremos ver algo de Carmen. Pensando que tiraba por outro lado, no. Era Vale. broma, jolín. Aquí non é nada broma, é todo verdade. Pues mira, Madre mía. cantas pezas de roupa perdiches nunha noite de festa? Aquí claramente entran as cazadoras, eso sempre se perde. Hai moito manguineti, nas festas. Pero eu creo Moito. que hai manguineti despistado. Explico este concepto. É dicir, que colle a túa chaqueta Pensando porque que é leva a- un congrio en riba pensando que é a súa, pero non era a súa, sabes? Un montón delas. Bueno, un montón delas. Non miña solo, sino de que no grupo de É que amigas... deixei 6 chaquetas. Imagínate. Un señor marchando con todas as dunhas rapazas. É que son de todos os días da festa. Pero teño que dicir algo a favor das festas tipo verbena e romería. A xente é boa. A xente é leal. Porque aparece un móvil e aos 2 minutos tes o tipo de orquesta dicindo Eso é apareceu un móvil donde hai un fondo de pantalla cun can San Bernardo que, sabes, e ti sabes que é de Loli ese móvil, sabes? Sí, é verdade, nese xente sentido, involucrada. exacto, perde la chaqueta
espérate 10 minutos, vai preguntar á orquesta, porque ao mellor xa levaron ali, sí ou non? Sí. Perdes, Sí, sí. perdes o coche, está en Carballo seguro, é dicir, pasan estas cousas. Xa me falta que avise da orquesta. E se sacan alertas do móvil. Un saúdo para a xente de Carballo que nos quere muchísimo. Que me mexo. Xubi. Carlos. O coche de Carlos é matrícula... Ai, non me sei a matrícula. Menos mal. Buah, é que non vos cando dices a unha verbena non estades deseando que suceda ese momento de o coche con matrícula 3, 6, 5, Línea. 4, sabes? Non deixa pasar a ambulancia. Movedo. Encántame. Mira, falando de mover cousas, A ver. Xubi, cantas veces che preguntaron os de Protección Civil como te atopas? Os de protección. Nunha orquesta? En plan, de verbeneo, de festa, de... Ninguna. No. Eu aguanto callo aí o máximo posible. Creo. Se chega aí a ese punto de que me preguntasen, creo que non me acordo. Claro. Pues entón, Se para que preguntas? che preguntan é porque te ven moi pálido ou te ven xa Un como... blancazo aí de... Claro. Mira, vai para casa, me niño. Oye, eu Pois eu non conozo... había defensa ninguna, porque entón, xa que non me acordo. Entón, Eu todo se equilibra conozo a dunha ecuación. rapaza que contrataron para tocar o baixo e tocaba o baixo como se fora unha guitarra. Bueno, O sea, rock and roll. Porque se fai, a ver, faise moito playback. Eso Sí. é así. Entonces, claro, a falta de guitarristas que queiran ao mellor cobrar esa mierda, ¿no? Moitas veces contratanse guitarristas que non son guitarristas e que che tocan na guitarra unha pandereta, non sei se me explico, sabes? Isto Hostia. sucede. Esta corda de máis A mí pasoume que tiña un concierto e me sustituíu o meu técnico de sonido da orquesta e estaba tocando por mí en playback. Ostras. Sen saber tocar nada deso. Fantasía. Pero ves, colaba, porque E poñía colaba. intención, que Pero tocabas de Claro. verdade ou era playback sempre? Eu estaba nun... No, eu tocaba de verdad. Ah, vale. Pero a movida que xa Pero tiñan aí poñían como... o casete. Xa tiñan eso, ao final, tes como registro ao final por tempos así, xa tiñan como varias pistas que podes meter aí Hostia. para xafar. Non sabía esas Que cousas. guai, es. Hai outro mundo aí. Xa ves? Hai unha deep web de orquesta. Xubi. No, ti. Conta Lidia. ben. Sí. Carlos. Martín. Que ben, sabemos os nombres, chicos, podemos Ben, avanzar. confirmamos. Bueno, non me presentei, eu son Carlos. Outro programa que creo que esta tempada presentaríame 5 programas, pero bueno, da igual. Para a próxima trae unha camiseta que poñan Carlos, é así máis fácil. Pero Pois non é mala. pon algo Oh. que Carlos, que é feitiño. Oh. Ai. E porco tamén. Lidia, Dime. cantas veces te enganaron co de a última e marchamos? Siempre, ti non sales ben de festa se non te engañan en algún momento diciéndoche isto. Suéltame, por favor. Sabes? que me É digas. como ti non saliches ben de festa si non se che acercou alguén a ligar, si non tuveches que acompañar a alguén mexar, si non se che acercou alguén a vender uns mecheros, uns sombreiros ou uns monos locos, si, o sea, hai un montón de... E esa é unha delas. Ti non saliches de festa se alguén non che minteu ca hora. O problema é cando eres la condutora. O problema ven cando leva o coche. Que non se pasa Porque tamén. aquí esta mister é a que leva o coche, porque eu non sou de darlle o drinky. Que son das que máis aguanta sin darlle o drinky, porque son Porque moi... eras astemia, recordemos. Sí, Ahora xa non. Exacto. Pero fóchelo. efectivamente. Eu tamén fun as Torres a 7. Ahora Eu tamén ata que empecé a beber. Ahora son borracha, punto. No. Pero bueno, claro, a ver, ao mellor unha cerveciña ou unha copiña de viño ou así, entonces non podo decir que sea astemia, pero eu hasta os meus 20 lá, bueno, 22, creo, 22, 23 fun astemia. Entonces, claro, tocábame ser la condutora de turno, que eu encantada, porque me enteraba de todo e o día seguinte todas me preguntaban que pasaba. El oráculo. Pero tamén recaía sobre min o rol de ser unha mamá. Uf, Aguanta ti a eso- túa borrachera. Sí. É dicir, sí, que eso... A min, dicías antes, cousas que non poden faltar, era, por exemplo, de iso, de... non sei. A putivuelta. Bueno, putivuelta, ou, por exemplo, dicías iso de mexar. A mí me pasoume cunha amiga de que quería ir mexar, mítico que vas a acompañar para que non vayas sola. Se Porque vos puxo- ainda chantades en calquer sitio, pero nós temos que ir buscar Bueno, unha... e a min gustame ter o meu momento de intimidade. Ah, pois perdonen usted. Que eu tamén odio un montón cando hai moito alboroto, Sí, eh. non me gusta que... Prefírome ao fondo. Porque non me sale. Te lo juro, eh. Non me sae, porque A mí pollame dos nervios, con griterío e todo así me pongo aí de mala leche. En plan, son moi mítico de ir ao baño,
como antes, cando fomos tomar algo estaba no baño porque me gusta máis a intimidade de estar caposa. É verdade, pichouse na porta, non mexou ali. Pois diante mira, de que todo. mal Pues gústame. repartido está o mundo, porque a min é igual que me vexan o cu e poño a mexar en calquer sitio, É que sinceramente. eso foi o que pasou. Dixo, vou a mexar, acompáñame, para que non me vexa a xente, non? Donde mexa? Sabedes os bordillos estes? Bueno, bordillos no, os Alcantarillas. Os pilotes estes míticos de ferro que poñen para que os coches non entren, non Sí. sei que. Ajá. Detrás deso. Moi ben, moi E ben. verá, Bueno, é un Sí. punto. Eso tápache, non é que te vexa eu, está te vendo todo o mundo que está pasando por diante. sabes? pero ela foi feliz. No, sí, segurísimo. Pois xa está. E as ganas de Exacto. facer pis Liberouse, pasou una, liberouse xa. que é importante. Xa está. Eso é importante. Eso é importante. Xubi, Sempre importante. cantas veces queimaches o chándal co churrasco? Queimei o chándal. Sí, porque está moi tamén de festa popular. Sí, pero que non- preparar a tu churrasquiño. O churrasco vale, pero o chándal Claro, xa vou- porque estás preparando o churrasco. Eso Pero significa que, normalmente- non o preparas. No, a movida é que me invitan aos churrascos para que o faga eu. Que distinto. Jodeste, Houve unha vez que nos por invitaron. facelo ben. Exacto, unha vez que nos invitaron a un colega a min a un cumpleaños do outro, que vai ser festas en San Pedro, era para que fixéramos noso churrasco porque eles non sabían. Entón, nós xa estamos como pasando do plan de mira, xa buscamos a nosa bola, xa iremos por aí, ou tomamos unhas sardiñas aí, non sei, incluso era San Juan, máis que San Pedro, as festas. Esa festa podía ser por San Lázaro, pode ser? No. Ah, vale. No, foi por San Pedro. Por eso me mezclé aí. Pero en plan, ou ir a tomar unhas sardiñas a San Juan, por aí, ou preparado o churrasco en casa destes porque nos invitaron e ir logo a tíos como me escoito. E claramente fixeron os dous plans. Sí, pero... Home, se nos invitaron había que facelo. Recordemos Pero que... de chándal non, o sea, de ir con chándal dame igual. En plan, se cheiro a churrasco, no, a queimao, dame igual ir con vaqueros que con chándal. Non era ese o rollo, sino de... En bañador. De chegarse moito a queimalo. Pero que era literal, en plan, o chándal. Claro. No. Eu tive un bo recorrido, Nunca se me queimou, Oh, vale. Claro, que nunca me invitas a facer un churrasco. É un entón, experto churrasquil. Sí. Eres un asador. Pois, home, con paciencia. Logo tiña experiencias de parrilla argentina, pero bueno, iso xa outro Mi día. madriña, cuidado, pero eso... Son moitas horas. Claro. O lento, e o adobado en whisky e toda esa movida. Bueno. Para que evapore, entón absorbe. Sibareta, Xubi. Hai que aprender. Eu Non é sibareta, é aprender. teño unha maneira de quedar ben sempre se hai festa de ir de papatoria, que son as que a mí me gustan, de tardeo. Se hai que levar algo de comer, eu levo Pipas. algo... No. Made in Arzúa. No. No. Ides Que? flipar. Que ides? The Original One. Toldos Gómez. No. Toma de toldos. No. En Arzúa non hai En nada. Arzúa, aparte de queixo, temos unha cousa que só se come en Arzúa. Os milindres son de milide. Cala a boca. Que é a bola. E diredes vos, a bola faz en todos os lados. No, a que se fai en Arzúa é en Arzúa. Nós temos unha bola Vale. original de Arzúa que é pan, bacon, queixo sí, queixo non depende, e pan. Ja! Quedas de maravilla. O sea, como un choripán de bacon. Pero é como unha empanada gigante, o sea, Un pastelón. unha llanura Sí, ó. extensa Tan grande. de pan riquísimo con bacon, queixo e máis pan, e eso está increíble. Sí, ó. Xúrovolo Pero pola é miña enorme, vida. enorme. É grande, Que moi de grande. grande. Como esta mesa. Pois así. Ah, é dicir, unha bola das grandes. E ti quedas de maravilla, que Hai levas unha unha bola bola. e alimentas a 3 familias. Tens unha bola. Unha bola. Sí, É en legal, Arzúa pero é unha bola. É un pan. Ti vas grande, plano. a de Vamos. Cristobo ou vas ao forno de Fragío e dis, quero unha bola de bacon. Mételle pitidos, E que estas son dinche. promocións non pagadas, Martín? As mellores promocións da túa vida. E dinche, quérela con queixo ou sin queixo? Evidentemente, con queixo. E faz feliz a todo o mundo. Como te quedas? Cago en Dios. Pois hai haberá que ir probala. Haberá que probala. Se non sabedes que levar a algunha festa, ides vos a Arzúa, pedides unha bola de bacon e alimentades a 3 regimientos. Aí o tedes. Pois non é mala. Anotamos. Cando vayamos por Arzúa iremos probar esa bola. Moi ben. Moi ben, parece Ou ben. podes traerla aquí, que é o mellor máis fácil. Pero ben frío. Ou podedes vir vos alá. Unha vez que me viñades ver, tampouco pasa nada, É que senón a bola, ti comes o queixo e o bacon ese frío, tío. Pero metes no forno. Requente está. Non ves? É que... Como está requente esa bola de bacon.
Desde Lidia. por dentro, Contame. Cantas orquestras diferentes chegaches a bailar nunha mesma noite? Bueno, xa sabemos que non. Nunha mesma noite. Digoche unha cousa. Ni Houve má. unha vez que fomos Que a un unha festival, verbena. diferentes escenarios. Fomos a unha verbena. Por favor, no Milladoiro que se leva, Hombre, Home, non? ti ves unha aquí, Explicable. primeiro pase dunha, segundo pase doutra, collímolo coche, marchamos para outro lado, e 2 pases doutras diferentes noutro sitio. 4 no mesmo día. E espérate que ao mellor non me acordo, e fixemos unha sesión vermú ou así noutro sitio, a mellor calquei outras 2 pola mañá. Mima. Nadie sabe que, pero mínimo 4, máximo 6. Sin palabras. Aí o deixo, aí os deixo. Sin palabras. Para min é too much de orquestras. Desde aquí, mandar un saludo á persona que decidiu facer a aplicación Ai, sí, estaba Orquestas pensando xusto Galicia. ahora. de Orquestras Galicia, Estaba pensando lo mismo. porque iso é fenomenal. É que xusto aínda esta finde eu viña unha persoa que estábamos pasando por dentro dunha orquestra e dixo, que orquestra está aí? Entón unha aplicación, e dixo, Pim, no, pam, pim, pum. Esta, claro. E de feito hai un chaval en Instagram, que ahora non me acordo o seu nombre, pero fai unha labor maravillosa, que pena que non me acordo o seu nombre. Arroba Dios Murcia. Non. Casi. Sí, un contenido. Que fai contenido de que festas hai cada mes. De repente sale o mes de abril. Sí. Onde temos festa? Festa non sei donde. Festa en Allazo. Festa non sei que. Que, por certo, vai ser a festa de Allazo. Pero fai pasa un vídeo solo. Bueno, vai sacando Bueno, vídeos de diferentes recopilación festas. semanal ou- E además dicho, vai haber papatoria de tal, vai haber que ir para tal, sesión vermú a cargo de non sei quen. El dache toda a información que ti queiras. É un puesto en festas verbenas. El ira. Obviamente, Ah, sí vai. el dache buena review tamén. Tipo, Tipo, vale a pena ir, non, estamos aquí, fixen isto, podese facer tal, cual. Ostras. Que pena me dá non agora recordarme, Que pena, non me sí. recordar do Bueno, nombre. si nos están escoitando, pues que o diga. Sí. E se conocedes, pues expoñedo nos comentarios. Sí. Que no Spotify tamén se pode poñer comentarios, Xubi! Ah, sí, se pueden poner comentarios. Sí. Ah. Cantos vasos Blancazos che deron. No. Cantos vasos de plástico Ai. destes de... Sí, sí, de reutilizar. De reutilizar acumulaches para sacar un capital. Porque hai xente que se dedica a eso, Coñezo xente Como un que, capital. que a movida é cando acaba o evento recopilar todos os vasos para que lle devolvan o efectivo. Pero son festis. Eso en festis lambos. Eso en sí, festis lambos. bueno. Nas festas de San Pedro creo que facían eso tamén, Sí, A sí, festa de sí. San Pedro xa chegas ao festival. Non fastidiarme. Claro. Sí, a ver, na festa de Vila de non sei onde seguro que non o fan. Patrocinados por Estrella Galicia, plástico blando toda a vida. Sí, pero bueno, ahora xa se empeza. Está moi de festis, pero bueno. Ves, algo que non me gusta nada das verbenas é beber nos vasos de plástico. Hai xente que leva o seu, Xa. da casa. Moi inteligentes Co por súa colgante, parte. para telo colgado. Como Eu na festa flipo. do Albariño. Total. Sí, pero flipo, digo, esta xente é preparadísima. Totalmente. Sí, sí. Perdón, Xuavi, que tú... Suave. Suavemente, bésame. Quiero sentir tus labios. Pois eu facer eso non, fixen o revés, de plan, perder tantos vasos meus que tive que pagar máis. Ese é máis probable, teño que admitir. ¿Dónde está o vaso, joder? Eso Que fun está. mexar, dixeno aí, e logo de repente desapareceu, se E me onde caeu, vai? o seguín andando ata o fondo, e logo dixen, buah, está moi longe, vou pillar outro vaso e el Pillo carallo. outra. Non me compensa andar. No. Con toda a xente de por medio, perdón, hola, sí, tropezo, buah, oi. Tiro unha chaqueta, tiro outro cubata, me teño que pagar outro. Bueno, travesía, saludiños, compensa máis. saludiños desde aquí a todas as camareras e camareros que están Aguantando. servindo e aguantando nas festas a todo Cristo. Porque eu a unha- veces digo, Sí. A mí sempre que me ofreceron de currar nesas cosas, digo, ni de coña, tío. Xa, primeiro, que eu non sei servir cubatas, porque Aumento non, normal que non te apuntes ese non sei, berenjenal. non sei as combinacións, podía aprender, pero non quero, e tamén por Non eso. te van a pedir mojitos, tranquilo. Eu sabes que eu sometes pensei- Ai esa non, botella, lixe- hai sitios que teñen mojito, Bueno, sí. Hombre, sitios moi pero pros. nas barras, en plan de festa, tes botellas, refrescos, Bueno, eso sí. augas. eu levaría fatal o de cortar a conversación. Como? Claro, ti pidiche unha Coca-Cola e pitín que tal, e eu é que me levaría fatal o de cortar a conversación para ir servir a outra persona. Ah, pero non falan, a mí nunca me falan. Pois eu falo todo Cristo, a ver se vou estar facendo mal. Sí, pero que mellor non están pasando olímpicamente. Eu pregunto que tal, como leva o día?
En serio? Non sei, o Home, mítico depende, que faz pero por depende educación. de- Se a ves moi Home, se tes claro. agora entre 50 personas a tu alrededor, non te vas a Exacto, poñer no. aí a Efectivamente. Falamos da persoa que vai por Vigo saudando a todo o mundo. Outra vez, tuvo que sacar a merda outra vez para fora. Este chico é increíble, de verdade. Este chico é increíble. Ei, tío, de Vitrasa! Eu sabíalle o nombre aos chóferes do bus. En serio? Sí, porque falaba con eles. Ela é a que vai diante, sabes? Nos autobús que vai de pé ao lado do conductor. Si son esa persona, a veces era, si tiña ganas de falar, si non. O problema é que ele non tiña ganas de falar a veces. Non, nese caso, eu sabía ler, tiña capacidade de ler que si estaba el aberto ou non, entonces se iba a me sentar ou quedaba ali dándolle a trócola. Ai, Dios. Continuemos cas festas. A quen lle tocache a ti? Sí. Vale. En que momento da verbena decides que xa está ben de cervexa e pasa xa pois algo máis gaseoso e Pero si leva o coche. e etílico? Ah, pero tamén teño collido así algunha pim-pim. Ui. Si son faladora, de por sí, ti preocúpate cando deixe de falar. Teño un monólogo interno increíble. Entonces aí, cando eu deixo de ter ganas de non de socializar, sino de exteriorizar, sabes, como de tal, aí é cando te digo, tómate unha agüita, que che vai vir, ben, No, tómate eu unha falo agüita. de cousas potentes. En plan? É Cubata. Decir, claro, cubatas, viño... Pasar ao cubato ou ao viño. Ao revés. Ascender de nivel. Sí. Que dis, bueno, cervexa xa estuvo ben, agora que xa se fai de noite, vamos a meter... Nunca ascendo, fago sempre neutro. É dicir, pH Claro neutro. que empezas con esa bebida non mesturas. pH neutro, 1009. Caña clara. O sea, non Claro, que viño. tamén Cal era a mestura que non se pode facer? Viño con... sal. No. No. Rosa con rojo, cariño, queda fatal. No, joder, iso non era en Galván Esa combinación está fatal. Iso non era en Galván e Saor, en plan o libro, non dicía sempre no. En serio? Un colega Diego, Eu sí. só non me acordo que Viño con Galván Saor azúcar ou viño con gas, a digo con miña- sal, pero O meu mástil está dereito. tú solo, En serio, non te ¿Qué acaba de acordas? pasar? No. De Xuan, ¿cómo se llama o escritor? Xuan Shohaham se chamaba. Galván Saor. Sí. O seu autor é Shohaham Sí, Xoán. de Lugo, pero non É me acordo do verdad. apelido. Pero non era facía eso, da viño con sal ou con No, azúcar. ese me acordo. O de mesturar viño branco con viño tinto. Que non se debe Será? facer. Dis. É dicir, bebes unha copa de branco, Pero é que eu, por beber unha exemplo, copa de viño. imagínate, de si tinto. empezo a Que non se godello, debe facer. si empezo a Porque- godello, vou a godellos, bien, todo bien. Como de repente lle cambio a un Ribeiro, ou xa noto a diferencia. Que tampouco bebo tanto como para saber isto, sabes? Pero a veces é máis que godello che dan nun sitio cando cambias de bar que godello che dan noutro bar. Tamén. Sabes? Porque hai godellos, hai ribeiros, claro. Ves, logo es de viño. É que... Claro, porque... Eu sí, moito máis que de cerveza. Claro. Polo gas. Non son de nada deso, eu son de Nestí. Non ver se me explico, son de agua con xeo e limón, son dunha Coca-Cola. No, pero é certo que hai xente que, por exemplo, a cervexa non a quere ver. Xa, Preferen ir ao viño directamente. É unha estrella non xa bebo. No. Bueno, sí. Non xa bebo. Unha estrella así como tal sola non ten que levar cas de limón. Ten que levar así algo Como dulce, miña boa. algo chisposo, sabes, viño tinto non xa bebo. Leva algo de Coca-Cola. Bueno, podo pensarmo. Son loca, sabedes de quen son loca eu? Ai, Do Dios. tinto de verano, pero en inverno, en primavera e cando lle toque. Ese é moi de nai, non? No, o Bitter Cass é de moi de nai. Non sei, Moi de nai. Moi To- de nai. Moi de nai, en plan tónica eso de- con Bitter Cass, non? Algo así, Moi de máis de nai. nai sería un gin tonic. máis No, que- no. As nais toman Bitter Cass No, e nai no. viño rosado. Miña nai no. Ahora hai cada cousa. Teño unha amiga que se bebe aí un Larios rosa. Oi, que rico Porto de Indias, non se chama? Puerto de Indias. Estamos que facendo moita riquísimo. apología ao alcohol neste é capítulo. verdad, é verdad, non nos gusta Non seremos eso. nós Teño aquí varias unhas ocurra que borrachas. toman tequifresa. Que estamos Eso. Tequifresa. tequila de fresa. Uf. Non pregunte, eso non o probei, pero Acordaste... Claro, isto xa volver aos tempos. Aquí había un garito cando éramos adolescentes. berberecho. Bueno, no, aquí... No, poñían como unha regra que era o termómetro, non? Algo así. Con diferentes... Eran a chupitos... cantina. A cantina. Que eran diferentes licores, pero diferentes... Sí, e había un explosivo. O era en plan un Esa era mortífero. para vomitar.
Home, tamén cando se facía dos TVG ou RTVG. Buah, xa ves. Esa guarrada. Red Bull, tequila, faláramoslo isto. No, ron. Ron. Non era Red Bull, ron, tequila. Ginebra, RTV, vodka. Bueno, ante todo... Euga? Ginebra. Ah, vale. Ginebra, claro. Pero, ante todo, un bo botellón sempre se lle cascou nalgúnha verbena. Sí. É o mítico, porque ti como vayas... Chega un momento da túa adultez na que ti xa vas á carpa a pola túa bebida, a pola túa consumición. Pero... Está tocando as narices o asunto este. Pero, ti antes deso, cando non hai moito diner... claro. Eu non vivía daquelas, pero as miñas amigas, botellón que Dios te Home, criou. Recolled as botellas, fillos de puta. Que o cristal fai moitos danos. Recordemos, isto xa Ai. falamos moito nos programas, que Xubi, aquí donde o vedes, era Xubi o puma antibasura, porque estando ebrio amenazaba a xente para que recollera as súas bolsas. Home. É dicir, recolle a túa botella, tío. Hai unha Agarrábate polo papelera peito, Hai unha papelera aí abaixo. Ostras, é que ti ves o campo... Recolle a túa botella. De feito, si és dos últimos en marchar, É horroroso. ves a feira que se deixou feita ali no campo da festa. Dá vergonza recoller as vosas cousas, merdeiros e merdeiras. Non pode ser. E acórdome que a xente, Moito. para cabrear aínda máis a Xavi, tiraban as botellas a sempre así, Que ben, que ben, que ben. E te poñes aínda máis histérico. Porque non me gustaba. É verdad. Sí, é verdad. Hai que beber con control, con cautela. Con control. Con reciclaxe. Xusto, con control, que é xusto a bebida perfecta, non? O control, Exacto. non é o Bueno, control. o control. Te lo control. Son máis de 43. Pois... Eso é verdade, tamén hai que abrir debate. Publicou 43 con Coca-Cola. Quen se carallo se ocurriu esa Eso non guarrada? corta na barriga. Era unha guarrada, eso... Na Dona Dana fixeras unha festa de control, non, de control, perdón, de licor 43. Unha amiga miña que tomaba con cacaolá acabou É que esa guarrada non lle vin sentido poseída nunca. por Satanás, nunca. Pero din que se mesturas con Red Bull ou algo así como que se corta na barriga. E ou o algo que? así. Home, tamén se Son mezcla lendas con... E co urbanas. cacaolá tamén. Cunha xarda tamén, non? Sí? Sí. E Lubina tamén. Pois rematamos o programa, xintiña pasou voando, a verdade. E espero que o pasarades tan ben como pasamos nós. E si que nada, quédame por agradecerlle a Brindo por vos. A Xubi, a Lidia Cambia un plástico. e a Martín por estar hoxe aquí. E as comisións de festas. E as comisións de festas que organizan estas festas populares. Benditas seades, Que non sigan desaparezades nunca, por favor. Xa sei que é moi jodido levar adiante unha comisión de festas, que todo o mundo se queixa, pero por favor non deixedes de facer as festas que son justas e necesarias. Abridille a porta os da comisión de festas. Abridille a porta, dad 5 euros, ainda que sea, sen vergüenzas. Saben que estades dentro. Tedes todos os coches diante da porta. Está Radio Arzúa sonando, escoitámolo desde a ventana. Abridille a porta. Que casa chea de coches non tan xente dentro, que vos pillaron. Pues nada, que se sades moi felices, que nos vemos este primavera, verán, todas as festas e verbenas que haxa. E nada, que nos vemos a seguinte semana, así que nada, que o pasetes ben e que se sades moi felices, que creo que xo dixen. Non bebades moito. Eso. Viquiños. Sentidiño, xente. Yeah!